para falar coas veciñas e cos veciños. Unha das novas da semana foi a renovación da executiva do PSDG, da que Gonzalo Caballero saiu como novo secretario xeral. Contará no seu equipo coa chantadina Raquel López, ademais de ter como secretario de organización o deputado do Sabiñao, José Antonio Quiroga. Vas a formar parte desta executiva, queríamos saber un poquinho pois, con que cargo. Bueno, eu formo parte dunha das secretarías executivas. Quero agradecer profundamente a confianza que o partido e o noso secretario xeral, en concreto Gonzalo Caballero, depositou en min e na xente de Chantada. Teño moita ilusión por traballar, cooperar no que poida e o que poida achegar ao partido e bueno, con moitas ganas de empezar despois dun longo tempo de interinidade e de xestora que nunca é bo para ningún partido político.